Esta mañana en Onda Cero está connosco María José López Couso, catedrática de Filoloxía Inglesa da Universidade de Santiago, pero está hoxe connosco como candidata a reitora da Universidade de Santiago de Compostela. Doña María José López Couso, moi bons días. Moi bo día. Como está vostede? Moi ben, moi ilusionada e moi animada. Bueno, como está levando este proceso electoral que, bueno, imagino que non lle deixa moitísimo tempo libre a ninguna das candidatas, claro. Pois non, está sendo precisamente unha campaña intensa e aínda temos bastantes días por diante para seguir con este ritmo casi frenético, non? Bueno, que lle impulsou María José a vostede, unha catedrática de Filoloxía Inglesa, a dar este paso, a querer ser a reitora da Universidade de Santiago? Ben é certo que vostedes van facer historia porque vai sair deste proceso electoral a primeira reitora da Universidade de Compostela. Pois en realidade eu creo que foi o sentido institucional que teño, non? Creo que levo teño unha traxectoria de casi 18 anos ocupando cargos de xestión unipersoal de forma ininterrumpida, primeiro como vicedecana dunha facultade, como decana da miña facultade de Filoloxía, 6 anos de vicerreitora con o actual equipo, e creo que coñezo o suficientemente ben a universidade como para saber detectar, para saber identificar aqueles ámbitos e aquelas actuacións que estuveron funcionando moi ben estes anos e que están moi ben valorados pola comunidade universitaria, pero tamén teño coñecemento suficiente da universidade como para saber detectar onde se pode mellorar e, polo tanto, pois, con ese sentido institucional, con esa responsabilidade institucional para seguir contribuindo dende pois, un posto diferente, non? Ocupando a reitoría polo ben e pola melloría da nosa universidade. María José, ven vostede presentar a súa candidatura ao reitorado da Universidade de Santiago cunha aposta por unha gobernanza participativa e transparente. En que consiste esta proposta? Bueno, creo que como comunidade universitaria temos que ser adalides da transparencia, non? Creo que, ademais, o traballo compartido sempre é mellor, sempre ten mellores resultados. Eu son unha firme defensora do traballo en equipo, do traballo colectivo, do traballo colaborativo. Sempre tiven pois moi bons resultados nos meus equipos, na conformación de equipos anteriormente, e creo que cando se comparten pois as decisións, pero tamén as planificacións, sempre se obteñen mellores resultados. Entón, nese sentido de gobernanza participativa, na que toda a comunidade universitaria, tanto o estudantado como o persoal, tanto o docente e investigador, por un lado, como tamén o persoal técnico de administración, xestión e servizos, polo outro, que todos sintamos, non, que temos unha responsabilidade para a nosa universidade e que, polo tanto, poidamos gobernar ou coparticipar nese goberno, non? Dunha forma pois colaborativa, sencillamente polo ben da nosa universidade. Ademais, polo que nos comenta María José, vostede ten esa experiencia no ámbito institucional durante 18 anos dentro da propia Universidade de Santiago, non? Sí, é así. Hai 18 anos que me involucrei de forma máis directa, non? Sempre estiven, fun activa, unha persoa activa, non? Nas actividades da miña facultade, pero dunha forma máis directa, a través dun vicedecanato e dun decanato dunha facultade moi grande, moi complexa, que me permitiu tamén coñecer a universidade dende outra perspectiva que de profesora de AP, non? E de investigadora de AP, non? Tamén fun coordinadora do Colexio de Decanos e Decanas, directores de centro da universidade durante 4 anos, e tamén eso tamén me abriu a visión, non? Das outras realidades da nosa universidade. A USC é moi grande, moi diversa, coñecer o que son realidades diferentes de outros centros, de outras facultades, de outras escolas, eso tamén me permitiu coñecer a universidade moito mellor, non? María José, estou preguntando a todas as candidatas, son moitos aspectos vencidos á Universidade de Santiago, pero ficais nos últimos tempos está falando moito dunha facultade, que é a Facultade de Medicina. Como ve vostede todo este proceso? Imagino que tamén dentro desta campaña electoral, precisamente a Facultade de Medicina goza de especial protagonismo, non? Por todos os noticias que estivemos a ver, a escutar nos últimos tempos. Bueno, sí, a Facultade de Medicina e Odontoloxía creo que, está moito máis
bueno, na idea máis xeneralizada, non, da opinión pública nestes tempos, non? O proceso que se está levando a cabo de descentralización da docencia clínica, non, da formación dos futuros médicos e médicas nos hospitais de toda a comunidade autónoma, non só nos hospitais de Santiago, creo que é moi necesaria, é imprescindible, porque a capacidade que ten o noso hospital é limitada e, polo tanto, non somos a universidade de toda España, de todo o Estado español, que admite un maior número de estudantes anualmente, incluso máis que as universidades con un tamaño moi superior á da USC de Barcelona ou de Madrid, non? Admitimos 403 estudantes novos de novo ingreso cada ano, non? Eso multiplicado polos 6 cursos pode dar unha idea da dimensión do estudantado que temos. A descentralización creo que é imprescindible, hai que facela dunha forma adecuada, hai algunhas dificultades, non, que haberá que ir resolvendo polo camiño. Hai unha comisión de seguimento que vai ter que facer fronte a ese proceso de descentralización, pero eu creo que, coa colaboración das outras dúas universidades, a Coruña e Vigo, non? E cas consellerías que están involucradas, a Consellería de Sanidade por un lado e a Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional polo outro, seremos quen de mantendo o liderado da Universidade de Santiago precisamente sobre o título de grao en Medicina, porque iso é imprescindible, non? No deseño, na xestión, na coordinación, non? E no seguimento da titulación, que é unha titulación USC, podemos aproveitar tamén todo o potencial que ten o sistema sanitario galego, non? A través dos Sergas. María José, me gustaría preguntarle tamén o protagonismo da cidade dentro da Universidade de Santiago e a Universidade de Santiago dentro da cidade de Compostela. Como ve a relación entre Santiago e a súa universidade? Ou de que xeito, sendo vostede reitora, establecería, non sei se algún tipo de prioridade, non, para que ese vencello fose maior? Bueno, creo que é innegable, non? Que a nosa universidade está situada en dúas cidades, tanto Santiago de Compostela como Lugo, e, polo tanto, toda a colaboración entre as institucións ten que ser, bidireccional, eso sí. Evidentemente, temos que colaborar cas institucións, cos concellos, tamén cas diputacións, máis aló, a nivel autonómico, ca Xunta de Galicia, pero, sobre todo, cos concellos, creo que temos que facer un labor de intentar chegar a colaboracións máis estreitas. Cando en todos os ámbitos, quero dicir, por exemplo, no ámbito cultural, creo que o potencial que ten a universidade para crear cultura, non? Para crear accións e levar a cabo actividades culturais é innegable, non? E o está demostrando nestes últimos anos, non? Cunha actividade moi importante a ese nivel. E eu creo que a colaboración ca cidade nese sentido, por exemplo, pode ser moi enriquecedora, non só para a universidade, sino para a cidade. Ou, por exemplo, outro ámbito no que podemos claramente incrementar a nosa colaboración ca cidade no uso compartido de instalacións, non? Instalacións tamén para actividades culturais ou instalacións para actividade físico-deportivas, non? Que podemos compartir e que deberíamos compartir, non? Porque, ao final, somos administracións públicas e deberíamos ser capaces de compartir todas esas inversións e todas esas infraestructuras para maior beneficio da cidadanía en xeral, non? Eu creo que aí temos que avanzar. Eu xa tive unha reunión a semana pasada ca alcaldesa de Santiago, teño unha prevista a semana próxima co alcalde de Lugo tamén, e creo que aí hai moito interese por colaborar e por seguir construindo cidade e universidade, pero nunha relación evidentemente bidireccional da que as dúas nos podamos aproveitar e nos podamos beneficiar. Porque o ambiente, o sentimento universitario pertence a Compostela, non? Con ese ambiente de estudiantes e os que somos composteláns na residencia, o Campus Sur, sí. O tomamos como se fora a nosa casa, non? Sí, é que é así. Eu creo que Santiago non se pode entender sen a súa universidade e, de feito, cando a USC se abre a cidade responde, non? Temos, por exemplo, no mundo da actividade físico-deportiva, non? Temos unhas instalacións que están compartidas e que están abertas e a actividade deportiva aberta á cidade que está tendo unha demanda moi importante por
persoas que viven en Compostela ou na contorna que non son parte da comunidade universitaria, non? E que se están beneficiando pois, das nosas instalacións, da nosa actividade, da nosa oferta deportiva, e creo que debemos seguir intensificando iso. María José, tamén quería preguntarlle por Lugo, polo campus de Lugo, sobre todo tamén cal son as súas prioridades para a Universidade de Santiago en Lugo. Bueno, Lugo é un campus, o campus de Lugo ten un enorme potencial. Creo que ten desenvolvido nestes últimos anos un labor extraordinario, tanto no ámbito da docencia, ofertando titulacións absolutamente prioritarias na nosa contorna, non? Sobre todo aquelas que están relacionadas co campus, o que se denomina campus de especialización Campus Terra, non? Todo o que ten que ver co territorio no sentido amplo da palabra, non? Pero tamén con outras, estou me referindo, pois, por exemplo, á veterinaria ou a enxeñería forestal ou enxeñería agrícola, pero tamén con outras titulacións moito máis modernas e que se implantaron nestes últimos anos e que están dándolle moita vida ao campus de Lugo, non? Pois robótica ou empresa en tecnoloxía ou bioquímica ou xestión cultural, non? Todo este tipo de novas titulacións que van cubrindo novos nichos de formación que son necesarios na nosa universidade e que, polo tanto, aí o campus de Lugo ten un enorme potencial. A nivel de investigación, por suposto, a nivel de transferencia e de relación ca contorna e a relación ca cidade, evidentemente tamén, eu creo que aí temos que seguir apostando por ese enorme potencial de Lugo e seguir impulsando. María José, xa para concluir, que sensacións ten vostede de cara ás eleccións? Moi boas. Eu creo que está sendo un proxecto moi ilusionante, moito traballo, evidentemente, pero con moita ilusión, acompañada dun equipo de persoas que levamos moito tempo traballando xuntos para ofrecer e propoñer á comunidade universitaria un proxecto ilusionante, e esperamos pois, que esa ilusión que nos fixemos este proxecto, construímos este proxecto de forma colaborativa con un grupo moi amplo de persoas de distintas partes da universidade, tamén os ilusione a eles, non? E que o próximo día 12 de febreiro pois, consigamos pois, ter ese apoio e ese respaldo da comunidade universitaria. Creo que as sensacións son boas, pero hai que seguir traballando. Pois María José López Couso, que é catedrática de Filoloxía Inglesa da Universidade de Santiago de Compostela, candidata a reitora da Universidade de Santiago. Desexámoslle moitísimos éxitos, moitísima sorte, por suposto, moitísimas gracias por estar connosco presentándonos aquí en Onda Cero a súa candidatura a reitora da Universidade de Santiago. María José López Couso, moitísimas gracias. Moitísimas gracias a vos, un placer.